La idea era un poco poner sobre el papel la realidad existente en Galicia, en el negocio del tráfico de cocaína, especialmente en el siglo XXI. Realmente había varias cosas escritas, varios trabajos sobre el asunto, pero no lo suficientemente actualizados, no lo suficientemente, sobre todo bien contextualizados, ¿no? Y escritos desde el punto neurálgico en el que se produce todo este negocio. Y entonces, bueno, y por una parte eso, y por otra parte la facilidad que tuve por parte de personas muy importantes a nivel fuerzas de seguridad que me dieron un poco ese empujón que necesitaba para sacar adelante todo ese trabajo. Estuve en ese momento, ¿no?, de cambio, porque al final estuve acostumbrado a estar no lado que estás ti, ¿no?, digamos, facendo as preguntas. Levo un tempo que estou neste lado tamén, ao mesmo tempo compaxino, digamos, a miña actividade profesional nese lado, e neste tamén. O principal cambio é que pois, participas, digamos, en dar a coñecer unha serie de cousas que hasta ahora, pois, digamos que veías a outra xente contándoas e agora ti as contas. O tema dos submarinos, o feito de que existan e que o recoñezan tanto os narcotraficantes colombianos como os galegos, o feito de como os construen. No libro fala un enxeñeiro, digamos, de ali que traballa en Colombia, que traballou no seu momento, explica como se fai. Parece bastante asombroso, non, que este tipo de medios de transporte pues, se sigan utilizando, non? Tamén chamou a atención tamén algúns dos sistemas de blanqueo de capitais que non coñecía, que utilizan os colombianos para repatriar, digamos, os seus cartos. A xente que controla moito, digamos, das autoridades na materia, pode dicirse, pois moi positiva. De feito, acaban de darme o Premio Nécora de Ouro a Fundación Galega de Narcotráfico, que é un recoñecemento moi importante, non só por o libro, sino tamén por a labor no día a día no periódico, non? Pero é importante que a xente que realmente sabe desto, que leva loitando contra isto anos e anos, pois diga, joder, este é un libro de calidad. Tal vez a nivel social non haya esa misma repercusión, digamos, porque o tema do narcotráfico, que irámoslo ou non, máis aló das series de televisión, de vez en cando, que ten o seu boom, digamos, momentáneo, podemos decir así, non está entre as prioridades da sociedade a nivel político a ningún nivel. Entonces, bueno, a nivel social a repercusión é a que, pero sí que estou moi contento da repercusión que hai a nivel das persoas que controlan moito o tema, e incluso tamén mismamente das grandes universidades de todo o mundo que están interesándose polo libro. Respeto, medo pode decirse que non. Ahora mismo, como se di, non? Como din moitos, non les interesa demasiado aos narcotraficantes meterse en problemas coa sociedade civil, non? Como somos nós. Pero sí que é verdad que en ocasións tes chamadas, vou a moitos xuicios nos que estás na mesma sala con abogados, con narcos, algún encontronazo, algún que che di unha cousa, outro que te di outra. Sí que algún día que outro pois vas a casa pensando máis da conta, pero estou bastante tranquilo. É unha ferramenta boa para coñecer como funciona este negocio, pero non só eso, tamén sirve para os que buscan unha lectura amena e agradable de ler, non simplemente un relatorio de tráfico de cocaína, sino que sirve tamén para entreterse, non? E máis agora no tempo este que ven agora de verán. A, digamos, escalada moi grande, moi importante dos anos 2017-2018 de tráfico de cocaína transoceánica, digamos, desde Sudamérica cara a Europa, non solamente Galicia. Estamos falando de 49 toneladas de cocaína incautadas en 2017, que é unha cifra récord que non se veía desde 2005. Solamente en dirección a Galicia 20 desas toneladas, ou incluso máis, non se sabe exactamente a cifra, pero unha cantidade moi importante. Todo isto vendado porque en Colombia hai unha sobreproducción moi grande. As selvas colombianas están repletas de folla de coca, ¿no?, que é, digamos, a base deste negocio. E por outro lado, a globalización, que en todos os sentidos, partindo non solamente da tecnoloxía, sino da apertura de fronteras, todo eso influe en que estas mafias organizadas, que moitas delas teñen as súas raíces en Galicia, teñan capacidade para introducir ou transportar, comerciar con cocaína en todo o mundo. Non solamente xa están asentadas aquí na Ría de Arousa, na Costa da Morte, sino que tamén dirixense nos Países Baixos, por exemplo, teñen oficinas os galegos nos Países Baixos, en África. Toda esa globalización fai que o problema sexa incluso maior. Eso tamén unido á banalización que está habendo dun tempo a esta parte en canto ao consumo, non, por parte da poboación en xeral, sobre todo a poboación xoven, pero en xeral vinculando a cocaína como un consumo de ocio, de fin de semana e demais, non apreciando claramente os riscos.
problema que hai é que non se teñen noticias, precisamente, pero eso é malo, non é bo, eso é malo. Realmente a Costa da Morte leva sendo ao longo dos tempos, desde o inicio do tráfico de cocaína en Galicia, o punto de entrada máis seguro para os narcotraficantes, para os grandes capos. De feito, cada vez que consideran que teñen problemas por a ría de Arousa, que é a principal entrada, incluso a ría de Pontevedra, deciden dirixirse cara a Costa da Morte, arriscar, porque realmente ali é moi complicado, calquera entrada é complicada, pero máis difícil é o seguimento policial. Do que podemos comprobar e contrastar, as últimas grandísimas operacións que se fixeron datan de 2006 e 2009, esas dúas son as que recordo eu así, de maior trascendencia. 2006 caiu a organización de David Pérez Lago, a famosa letrada Tania Varela con él, que foran, calculo que uns 2000 kilos de cocaína en esa zona. Pérez Lago caiu un Corcubión, se non me equivoco, baixando dunha lancha cun dos seus colaboradores, e a cocaína caiu nunha playa cercana, Playa da Barda, se non me equivoco. Despois a última que recordo foi no 2009, que precisamente está relacionada cun narcotraficante que a súa familia acaba de ser ahora mismo, hai escasas semanas, investigada por blanqueo de capitales. Era o grupo de Parido. O grupo de Parido perdeu un cargamento que era de 4000 kilos, pero ao final decomisáronse 3 toneladas, tamén unha playa na zona de Muxía, se non me equivoco. No único caso que se puido vincular cun gran alixo, en principio, a un dos personaxes, digamos, máis conocidos na zona, Andrés García Gesto, neste caso, un dos Lulús, que foi detenido pola Guardia Civil horas despois daquela operación. De feito, en principio había bastantes indicios de que estaba relacionado co asunto. Notábase que levaba toda a noite fora por a maneira que estaba él, as roupas incluso estaba mollado, tiña area, arañazos. Sin embargo, chegou ao xuicio e quedou fora do asunto por ao mellor porque o xuiz que se cargou do tema estaba demasiado lonxe de Galicia e non tiña os coñecementos necesarios como para saber o que estaba pasando. A vía de entrada segura dos narcotraficantes galegos por vía marítima sigue sendo a Costa da Morte. Cando hai problemas en Arousa, que está moi vigilada, Pontevedra está moi vigilada, eles diríxense hacia esa zona, tanto por lanchas como por outros sistemas, como falamos dos famosos semisubmersibles submarinos que poden transbordar a droga pois a unhas millas de distancia da costa e despois introducila en embarcaciones máis pequenas. Hai xente involucrada en todos os sitios onde hai narcotráfico, eso non hai ninguna duda. Pasa aquí en Pontevedra, pasa en Arousa e pasa tamén na Costa da Morte. A diferencia, ao mellor, da Costa da Morte, que son poblacións máis pequenas, en xeral, non hai grandes núcleos, onde se coñece todo o mundo, a xente tampouco quere meterse en problemas, existe o mirar cara ao outro lado, ¿no? Eso existe aquí, existe ali. Ali o mellor é máis complicado, porque aquí en lugares, digamos, en poblacións máis grandes, pois ao final pode quedar un pouco máis no anonimato, axuda a colaboración coa policía. Sin embargo, en lugares como esos, onde se coñece todo o mundo, as poblacións son moi pequenas, sempre vai a saberse de onde parte a información. Eso por unha parte. Por outra parte, o feito a gran dificultade que teñen os policías, por moito que sexan de fora, que veñan de Pontevedra ou que veñan de Madrid ou de Barcelona, en entrar en esos sitios, en canto entra unha persona que é descoñecida nesos sitios, xa se sabe. Igual que se sabe na Illa de Arousa, que se sigue sabendo a día de hoxe, ou en certos puntos de Vilanova ou demais. Personas digamos, as principales zonas de entrada, ¿no? En daquela hai mellor comunicación hacia Costa da Morte, ¿no? Pero bueno, sigue habendo unhas zonas clave e teñen personas de confianza que rapidamente pois intentan informar. Aí nesto importante a información tamén, ten información de que pasa, que sucede, cando podes traballar, cando non podes. Nun sitio como ese, ademais, está máis lonxe a presencia policial. As grandes bases, digamos, da policía están aquí en Pontevedra, moitos, non a tantos kilómetros, pero sí a moita distancia. Sí que é verdad que hai puestos da Guardia Civil na zona, en Coruña e tal, pero ao final sempre eso tamén se nota, claro, evidentemente. Tivemos hai pouco unha outra operación relacionada coa Costa da Morte. Neste caso era un antigo Guardia Civil, se non me equivoco, unha población da Costa da Morte que controlaba moi ben toda esa zona e participaba nun grupo criminal dedicado a traer cocaína en cantidad. Isto foi no ano 2012-2013. Estaba vinculado cun mercante creo que viña tripulado por xente de individuos de Europa del Este, exactamente non sei de que nacionalidade, pero sí que o Guardia Civil que estaba afincado ali pois era, digamos, o encargado, relacionado con xente do Salnés tamén, era o encargado de decir, pois podedes entrar por aquí, por ali, coñecía perfectamente todos os recovecos da costa e tal,
facía daba posibilidad de que esa organización introdujese cocaína a través de, en este caso eran grandes barcos mercantes que descargaban en pequenas cantidades cerca da Costa da Morte. A día de hoxe, o máis activo son os contenedores. O máis difícil de controlar é o máis activo. Entonces, os grandes grupos gallegos que toda a vida se dedicaron ao barco tradicional, non? Ao típico pesqueiro que parte do delta do Orinoco, diríxese de oeste a este, neste caso, descarga na zona de Cabo Verde a un segundo barco, ese é, digamos, o sistema tradicional. Pois os grupos galegos que sempre se dedicaron a eso, ahora tamén se dedican ao contenedor, sabendo que é o sistema máis seguro para eles, realmente. Hai un tráfico marítimo bestial a nivel mundial, hai portos con pouco ou ningún control, como son os dos Países Baixos, entón isto fai que os capos galegos que teñen un poder económico bestial e que siguen co sistema tradicional de barco tamén estén compaxinando isto con os contenedores. Digamos, un contenedor parte do porto de Turbo, en Colombia, por poñer un exemplo, un Barranquilla, ten a súa ruta que pasa polo porto de, imagínate, Algeciras, e despois pasa por Marín, e despois vai a Ámsterdam. Pois en cada un deses lugares pode deixar parte de cargamento sin deixar rastro. Ese, digamos, é o sistema máis fácil. Dentro dese sistema hai varios tipos, hai varias modalidades. Está a modalidade do que lle chaman gancho cego, rip-off, que os narcotraficantes o que fan é introducir a droga en orixe, digamos, no contenedor, pero a empresa non sabe nada deso. A empresa, digamos, de fruta, imagínate, pois meten de ali a cocaína e eles non saben nada deso. Teñen no porto de destino unha persona dentro do porto que tenga a capacidade de entrar, abrir o contenedor, sacar a mercancía e cerrar outra vez o contenedor, desprecintar e precintar. Despois, en todos os contenedores, aparte dese, hai un sistema no que se meten cantidades xa bestiales que no que a organización criminal ten que controlar a empresa exportadora e importadora, o cal xa pode meter o contenedor prácticamente enteiro cheo de cocaína. Falamos de contenedores de 9.000 kilos que se detectou algún incluso últimamente en Algeciras, aquí non sei, en Holanda tamén parecido. Un sistema máis peligroso para eles, pero moito máis lucrativo. Sobornos, gasta moitos cartos en sobornos que se aforraban o mellor noutro caso, no do rip-off, neste caso teñen que ter pois a mellor estibadores sobornados, personal incluso dos accesos do porto sobornados, aparte do que falábamos das empresas, ten empresa lá, ten empresa acá, a forma de meter máis cantidade. Isto polo que atinxe os contenedores. Goteo de barcos, como que vimos aí apenas unha semana que chegou a Canarias, que era propiedade ou, digamos, propiedade non, pero era, digamos, a parte final do traballo era cousa dos galegos que non chegaron a intervir, pero que probablemente sean detidos en fechas próximas, e o sistema tradicional cargan a droga na zona normalmente da delta do Orinoco nun barco normalmente sin bandeira ou un barco, digamos, dunhas características erráticas, non? Un pesqueiro, un remolcador, pode ser. Esa embarcación navega durante uns cantos días, 10 días, pode ser, 10-15 días, ata un punto concreto onde se atopa normalmente con outro barco, que últimamente adoita a partir de África. Os galegos teñen en África infraestructura, barcos pesqueiros que están faenando legalmente, moitos deles, pois parte vacío en dirección a ese barco que vende Sudamérica. Pode ser un pesqueiro, pode ser un veleiro tamén en ocasións. Ese segundo barco transborda a droga hasta unha zona onde xa pode estar ao alcance das planeadoras, das lanchas rápidas que siguen activas, e desde aí hacia as costas, que non teñen por que ser Galicia, que moitas veces son Galicia, Ría da Luz e Costa da Morte, pero pode ser Portugal ou pode ser calquera outro punto. Tamén esta última parte do viaxe, digamos, do punto na zona de Cabo Verde, norte de Cabo Verde, hasta España, Europa, Galicia ou onde sea, en ocasións tamén dentro dun propio barco pesquero. No barco pesqueiro entra pescado e xunto co pescado entra droga. O tema dos semisumersibles, que como non está nada, digamos, acreditado, pero que, digamos, que o sistema sería moi parecido ou o mesmo. Cárgase en Sudamérica, acordan un punto concreto a certa distancia das costas galegas, a unha distancia que poden chegar as planeadoras. Nese punto, moitas veces a tripulación do semisumersible baixa do semisumersible, sube a lancha cos galegos, suben a droga e o semisumersible afunde. A organización máis potente que había ata hai un ano era a de Sito Miñanco, que acaban de desmantelar. O resto de organizacións que siguen activas teñen relación con el. O sea, realmente a policía chamalle o número 1 a Sito Miñanco por algo. Os que están, todos os demais, son de alguna maneira seguidores seus, salvo excepcións moi contadas, todos os demais son xente que traballou con el en algún momento. Non vou dar nombres, pero hai 3 grandes grupos que todo o mundo coñece en Galicia, que todo o mundo pensa que dedícanse a introducir
miles de kilos de cocaína todos os anos, non solamente en dirección a Galicia, sino a toda Europa. Son xente que traballa a nivel de toda Europa. Un deses grupos xa está, un deses capos está en Sudamérica, e desde ali, pois, según pensa a policía, adícase a continuar co negocio. E os outros siguen traballando, pero teñen moi complicado. Eu penso que antes ou despois están afincados na zona todavía, na zona de Vilanova, Cambados, non che vou dicir o sitio exacto, pero en calquera momento van a caer, porque ao final a policía traballa moito e ben, antes ou despois deixarán de funcionar. O problema de todo isto é que se reproducen. O tema dos grandes capos, como vemos, Sito Miñanco leva media vida en prisión, pero seguía traballando. Estes outros o mismo. Estamos falando da maior operación de narcotráfico que se fixo na historia en Galicia, que é moito falar. A Operación Tabaibia era a maior operación de narcotráfico que se fixo na historia. Eran os dous grupos de transportistas que dominaban todo o mercado, o máis importante do mercado, na primeira década do século XXI. Eses grupos de transportistas tiñan, según a policía, que todo isto nunca quedou acreditado, tiñan, según a policía, como persoas de confianza para introducir a última parte do viaxe aos lulús. Non podo dicir, evidentemente nadie pode dicir que iso sea así, porque ao final os tribunales dixeron todo o contrario, dixeron que nadie tiña que ver nada nese asunto, pero o certo que a policía así o pensa. Non hai moito máis que decir, estamos falando de as operacións máis grandes, 4.000 kilos de cocaína o que se quería introducir, e os lulús estaban detrás. Supostamente, como volvo a repetir e volvo a insistir, os xuíces dixeron que non, a policía insiste en que sí. E se pensa que isto sigue sendo así. Se non personalmente o mellor as persoas, e outras relacionadas, outras que comenzaron con eles, pero que a Costa da Morte continúa sendo a día de hoxe un dos puntos clave a hora de introducir a hijos pola vía tradicional, falamos pola vía marítima, non contenedores, sino vía marítima. Isto é unha realidade. Sí que é certo que algunha gran operación en África tivo vinculación ou directa con ex-policía, un ex-policía. Xuíces non te podo decir, non recordo, non teño ningún dato de ningún xuíz. Evidentemente de Guardia Civiles hai moitos casos porque o teñen máis difícil. O Guardia Civil toca a droga, digamos, está nos puntos aduaneiros. O policía realmente está nunha oficina separada e prácticamente non toca a droga, non toca a mercancía. É máis difícil que lle cheguen eses cantos de sirena, digamos, dos narcotraficantes, pero que son os asentes da Guardia Civil, desgraciadamente, ou de aduanas, están máis cerca, están nos portos, están nos puntos estratégicos, en postos máis pequenos, teñen o mellor tamén uns soldos que non son como os policías específicos, non? Os policías específicos teñen uns bons soldos tamén precisamente por eso, non? Buscando evitar caer nesa esfera de corrupción. En Guardia Civiles temos moitos casos, desgraciadamente, de axentes que estiveron pasando información a narcotraficantes dentro da propia comandancia. A inmensa maioría de guardias civiles non están metidos neso e traballan con moita forza e condenan totalmente esas actividades. Esos son os principales. O traballo diario, non, digamos. Cando fixeron a última operación Mito de Sito Miñanco, ahora que ven a memoria, cheguei ali con fotógrafo, ainda non estaba chegando a policía, estábamos por ali xa. Tiñamos información. Como era demasiado pronto aínda, estaba o registro nos astaleiros fachos, se chaman en Cambados, que era, digamos, o centro onde tiña as principales lanchas, onde fabricaban as lanchas para a organización, según dixo a policía. Pois como chegamos pronto, paramos nun bar que facía esquina como a uns metros ali, como a 1 kilómetro ou 2 podía ser o astilleros facho. E atopámonos con un montón de xente, personas que nos quedaron mirando, personas que tiñan aspecto de traballar nun traballo dese estilo, non? Con roupa de traballo, as zapatillas as botas un pouco sucias, tal, non sei que. De ali a uns minutos tiramos para o estaleiro e vimos que non había movimento, chegaba a policía e tal, e xa non estaban máis que o xefe ali do estaleiro e tal. E ao pouco tempo dimos conta de que aquela xente que estaba con nosa cafetería, que se nos quedara mirando con unhas caras como dicindo quenes son estes, que probablemente pensaban que éramos policías, pois eran os traballadores do astaleiro, que seguramente non todos sabían o que ali que se facía, pero bueno, moitos deles pode que sí, porque cando se construyen lanchas de 20 metros de eslora para capacidades e motores de potencia, non se construyen para ir a dar paseos pola ría. Perderon poder, non é tan fácil como antes gastaban aquí os cartos, agora non poden gastar aquí os cartos. Poder teñen dentro do seu círculo, dentro do seu negocio, poder económico teñen o mismo ou teñen máis, seguramente, porque os cartos son capaces de blanquealos en paraísos fiscais e demais, poden ter auténticas fortunas no estranxeiro. Pero sí que poder, digamos, social, a condición social que tiñan hai 20 ou 30 anos, non a teñen agora.
Todo o contrario, ahora un narco non vai fardando, digamos, de que é narco por ningún lado, aínda que sí se sabe, aínda que o narco non este condenado, narcos que sí se sabe que a que se dedican, o sabe o veciño, o sabe o amigo, o sabe o familiar, o sabe o compañeiro de traballo, sabe de traballo exactamente non, porque moitas veces non traballan, pero sabe o que sei, outro pai que o coñece por os fillos comuns e tal, sabe a que se dedica, sin embargo non o dice. Ese é un problema que existe todavía. Hai ese, digamos, non sei se medo ou mirar para outro lado. Realmente eu chamo de mirar para outro lado, que a xente sabe e non conta, por xeral, sobre todo cando estamos falando de narcotraficantes xa que dunha importante capacidade económica, que os ves chegar a Pontevedra ou a cualquier outro sitio con uns supercoches de 40.000, 60.000, 100.000 euros sin oficio ni beneficio, entre comillas, non? Miseria. O narcotráfico destrúe todo o que está ao seu paso, realmente. Romper, digamos, as competencias normales, as empresas que ao mellor están traballando ao lado normalmente cuns precios normales, atópanse con que abre unha empresa enfrente que pon o precio a mitad de precio, a cuarta parte, que lle dá igual gañar que non gañar, que simplemente para blanquear os seus cartos, entón pecha o outro. Realmente a nivel económico é totalmente miseria o que sería o narcotráfico. O problema de todo eso é que a nivel social esta percepción non existe. Esta percepción social pasou de hai 20 anos, que me decías ti, na época da Operación Nécora, de estar nas enquisas do CIS, no número 2, no número 3 como problema social o narcotráfico, a estar agora prácticamente residual, desde que ir ao número 45, 50 de problemas a nivel nacional da sociedade. Non está percibido, non se percibe como un problema. Ahora mismo hai unha banalización, hai unha corrente moi negativa, moi perigosa de idealizar, digamos, esa figura de o narcotraficante como triunfador. De feito, mira, na ronda que fixen de algunha ronda de entrevistas do libro, pois algunha cadena de radio en concreto fixo unha enquisa nesa dirección, ¿no? Preguntándolle a varios rapaces de entre 15 e 25 anos, rapaces así de la vosa edade, xóvenes, había a disparidade de criterios, digamos, de si traballaría para Sito Miñanco ou si non traballaría para Sito Miñanco, si tivera ocasión. Digamos que sí que hai esa banalización, os riscos, como ao final todo ven polo mismo, como os riscos non se perciben igual, ao final a xuventude, sobre todo, que é o futuro, pois moita dela sí que repudia isto, porque coñece, porque estudia, analiza, ve as consecuencias, pero outra que non o ve como unha posibilidade, o ve como bo e como tal, e aparte digamos que a visión que dan de todo isto, series, sobre todo series de televisión, que xogan con ese doble, non sei como chamar, ese doble sentido de decir isto é realidad pero é ficción. Entón o espectador, moito del que non ten, digamos, unha idea clara e formada do que este problema, tamén mezcla realidad e ficción e pensa que é realidad algunhas cousas en as que aparece algunhas imágenes a de Sito Miñanco en Fariña como un triunfador, é un tipo fenomenal, o narcobó, que non queres ao final que vaya a cárcere, que vaya outro, que non vaya ele e tal. Todo eso fai que, digamos, o espectador que non ten o conocimiento adecuado pois acabe con unha visión distorsionada da realidade, pense que eso é así e acabe gustándolle. Ese é un problema. Sí, había mulleres, sí, hai moitas que teñen unha fama moi ben gañada, realmente. O que pasa que, bueno, primeiras espadas non, pero sí, por exemplo, se nos vamos aos Charlines, recentemente ainda entrou en prisión Yolanda Charlín, que é unha importante personaxe, digamos, deste clan, que entre outras cousas, aparte de dedicarse ao tráfico de heroína, que era o que facía últimamente, tamén ten nas súas espaldas, pois, incluso un secuestro no seu momento por unhas deudas de impago e tal. Temos a narcoabogada Tania Varela, famosa, que tan boa non debe ser como parece, ou como quere aparentar, como aparentan nos juicios. Tamén era unha muller tamén con moito peso, non tanto o mellor como a Yolanda Charlín, pero tamén unha muller que tivo a súa importancia. E, bueno, históricamente a famosa Esther Lago, que faleceu nun accidente de tráfico, creo que chegou a ser muller de Laureano Ubiña, a nai de David Pérez Lago. Consideraban moitos dos que sabían daquela época, eu non a cheguei a coñecer realmente neste negocio porque faleceu antes, pero as persoas que máis coñecían o negocio falaban que ela era realmente a verdadeira cabeza do clan Ubiña e non Laureano. Tamén temos Ana Garrido, unha asturiana que traballaba moito en Galicia, en cantidades, estamos falando un dos maiores alixos de toda a historia na Operación Temple. Unha das, digamos, cabecillas era Ana Garrido, que volveu a caer detida hai pouco. O meu periódico deixame traballar ao 100%, podo contar absolutamente todo o que
o que vexo e o que considero oportuno e, como dices, a cortapisa que me poda poñer eu personalmente por non pillarme os dedos, digamos, a hora de que alguén te poda plantar unha querella, como din eles, pero levo moitísimos anos escribindo sobre isto e non tive ningún problema todavía, toco madeira que hai aquí en vía judicial por estes asuntos. É importante tamén ter, teño que decirlo aquí, un medio de comunicación detrás que respalde, digamos, a este traballo, todas estas actividades, darlle a repercusión que merecen, darte as facilidades e non ponerte, como diste, ningún tipo de cortapisa a hora de escribir as cousas como son. É posible que o número de consumidores de heroína, que era, digamos, o que fixo levantarse as Nais Coraxe naquela época de heroína, este estancado, non aumentara, estivo estancado durante un tempo. Ahora parece que últimamente percibese un pequeno repunte outra vez por a chegada outra vez importante de alixos. Da heroína non falamos nada, pero bueno, Afganistán tamén está cheo de plantacións, Turquía sigue traballando e a heroína está chegando moita. É posible que a heroína sigue este contenida. A cocaína baixou no seu momento, nos primeiros anos do século XX, mantivose estable. Un informe da Unión Europea que fala de que se duplicou o consumo de cocaína en Galicia entre 2015 e 2018, neses 4 anos. De forma paralela ao que falábamos antes do aumento das incautacións, dos alixos e tal. Ao final, se hai máis mercancía no mercado, é máis fácil. Tamén a eso se suma a banalización que falábamos antes, a baixa percepción de risco e demais. A tendencia é parecida en todas as cidades, un incremento bastante importante que se está producindo, sobre todo se achaca moito ao que falamos, a banalización e ao aumento do consumo desta droga, especialmente nos fines de semana. É problemático, o consumo está aumentando de cocaína. A solución é global, máis medios, sí, seguramente se xan precisos máis medios, pero bueno, como me decía unha vez o xefe da Brigada Central de Estupefacientes, a mí si me ponen máis policías, ao final en vez de hacer 10 operaciones voy a hacer 30 operaciones, porque sigue habiendo. El problema es que sigue habiendo totalmente capacidade para introducir droga. É un tema máis global, o problema do narcotráfico é un problema totalmente global, que se ten que enfocar desde diferentes prismas, non solamente a nivel policial, que tamén, que a legislación ten que ser máis parecida en todos os países, máis homogénea, para que non veñan para aquí as mafias, que é o que está pasando. As mafias de Europa del Este veñen a delinquir aquí, os colombianos, porque saben que aquí les vai caer moita menos droga, moitas veces simplemente moita menos pena. A homogeneización das penas e das policías, ese tema é moi importante. Sí que traballan en común, pero despois a hora de establecer as penas son diferentes. Ao final a educación é un factor elemental. A sociedade ten que educar, ten que saber as consecuencias de todo isto, o mismo non solamente aquí, sino a nivel global.